Comezamos hoxe a celebración dun día, dunha semana, en realidade, da poesía moi especial, en tempos de pandemia, en tempos en que as necesidades de estar na casa e de cubrir con cultura o déficit de relación social nos levou a apreciar moito máis o valor da poesía, o valor da literatura en xeral. Apoiando, ademais, dende a Secretaría Xeral de Política Lingüística, da Consellería de Cultura, Educación e Universidade, a creadores e creadoras novos que no ámbito digital, no ámbito das redes sociais, nesa eterna rede que sempre nos rodea e que nesta ocasión podemos manifestar máis a súa necesidade, experimentar máis o gran servizo social que fixo a cultura e a cultura no ámbito digital, pois permítenos que o Día da Poesía, como digo, sexa o da gran oportunidade para estes entornos, para estes formatos, e para a lingua galega tamén, porque a difusión destes poetas e destas poetas pois fai que establezamos un vínculo co noso público que nos queira estar escoitando dende calquera parte do mundo. Se algo tivo Galicia vocación sempre, tamén foi a vocación de atención á nosa diáspora, a todos os galegos e galegas e non galegos que vos gusta escoitar os nosos versos na nosa doce lingua e que dende as latitudes máis dispersas ides ter este ano, pois ao mellor por primeira vez, a ocasión de celebrar connosco o Día da Poesía. Serán tres poetas por día, serán multitude de versos, de enfoques, de temáticas, seguramente de distintas formas de contemplar a realidade, pero todas elas de facelo coa sutileza e coa beleza que é carismática sempre dos poetas. Unha Galicia que se honra de ter nos últimos anos premios nacionais de literatura no ámbito da poesía, nomeadamente obtidos por mulleres, e que queremos que teñan unha representatividade especial, e todos eles, todas elas, que van participar a partir de hoxe neste banco de versos, pois son un pouco o noso milleiro, o noso hórreo onde está seguramente o futuro, ese futuro que auguramos brillante e que podemos contemplar con certo optimismo para a nosa lingua e para a nosa cultura, porque como veredes son xente moi nova que ten xa dentro deles a grandeza, a mestría da poesía. Todos eles, todas elas, levan na fronte unha estrela e no bico un cantar.